Bueno, moi boa tarde a todas as persoas que estades aquí. é eh, o meu agradecimento o vivo a Semana de Filosofía por Galega por darme a oportunidade de poder facer algún análise, algunha interpretación e eh, fornecer algunha información sobre un tema que, como xa dixo o compañeiro eh, Garrido, debía de ser pois, un dos que mm, tibera sido xeto de atención simplemente a, inda que por na máis non fora que mm, sermos eh, concomitantes, eh, continuos con un estado como Portugal e eh, alén da ideoloxía que cada quen teña pois non é difícil notar que desde logo a parte norte de Portugal eh, ten un cerne eh, común con nós a pesar de toda a deformación, a pesar de toda a indignidade que, en especial nós, en aspectos estruturais, estamos eh, a padecer eh, como povo. A intervención eh, de hoxe gustaríame eh, eh, que valese para, desde un tema particular e eh, circunscrito, poder reflexionar e debater eh, nun contexto como do Estado español, que é un Estado español que no fundamento, na realidade, é un Estado plurinacional, comprobar que tipo de historia se produce en él, ao servicio de que e ao servicio de quen. E no caso dos que estamos aquí, que seguro, das que estades aquí, que eh, somos eh, todos profesores e profesoras ou ben eh, pois xa reformados ou, ou non activos na docencia, ou ben e, ainda en pleno exercicio, pois, que tipo de historia se ensina, non? Ademais, gustaríame que valese tamén para que notedes, de unha maneira viva, cale a dialética da relación entre o pasado e o presente e como esa dialética se establece sempre ao servicio de algo e de alguén, non? E, polo tanto, como coñocimento, como unha ciencia, unha ciencia social que é a historia, explica a realidade, pero ao mesmo tempo nos está indicando como debemos de asumila ou abordala, e, polo tanto, non indiferente como se faga. Non? E, en certa maneira, xa de unha maneira moito máis eh, eh, fonda, está indicando tamén que tipo de práctica social e que tipo de ideoloxía mantemos respeito do contexto no que vivimos. Eu estou pois, moi farto e, ás veces, indignado de escoitar continuamente diatribas contra o carácter doutrinario do sistema educativo en Cataluña. Non? Pero estou farto non porque eh, os sistemas educativos en todas as partes non podan estar escorados dunha maneira ou doutra, Eh? senón simplemente porque escoitar iso desde unha posición eh, como a galega realmente é indignante porque aquí se está facendo un acoso e derrubo continuo, eh? un, dos, un desconhecimento básico do que somos como pobo e ainda enriba se presenta como se si iso fose neutral. Por o tanto, se houvera que escoller entre unha escola que fala da realidade onde esa escola está, e na que seña de forma escorada, e outra escola onde a realidade onde un está non existe, e non solamente non existe, senón que se adica sistemáticamente a derrubar todos os síntomas eh, de como foi o noso pasado e de como chegamos aquí e porque somos como somos, realmente pois eh, doe moito e indica até que extremo a situación galega é alarmante eh, e propia dun povo neste aspecto eh, que está nun proceso de suicidio. Vamos falar, ademais, de algúns corsés ou corozas de forza e o efecto devastador que están eh, a producir. Por tanto, eh, Vou comenzar indicando tres cuestións que espero que se vexan derrubadas despois no proceso discursivo. No, na, a primeira é que introducen continuamente, en especial na mentalidade galega, a idea de que España sempre existiu e de que os estados que hoxe están na Península Ibérica, Portugal e España, sempre existiron. E que se historian a si sí mesmos e incluso non xa a si sí mesmos en esencia, senón ate como se si a estrutura administrativa que teñen fora sempre actual e sempre como se si houbera unha fronteira efectivamente delimitada, precisa, marcada, política entre Galiza, que é a máis afetada, e Portugal. A segunda cuestión que espero que se vexa derrubada é que Ben sempre o pasado, a historia que nos contan, en particular aquí en Galiza, como se si no pasado non existise plurinacionalidade, é unha aberración falar de que en España hai nacionalidades, e resulta que cando se fai a historia, o primeiro que fan os españois é anular esa cuestión da plurinacionalidade que resulta que foi unha das causas máis claras non solamente da conflictividade do pasado senón tamén do presente. Entón, claro, se si hoxe non se pode facer nin siquera unha versión cronística xornalística do Estado español sin atender ao problema, inda que un queira que o problema non exista, imaginadevos o que é sobre un pasado eh, xa secular onde esta cuestión existía, ademais, con poder político propio non xa como unha realidade objetiva que o Estado nega, senón como unha realidade política de seu, como vades a comprobar a, a continuación. Non? E, por outra parte, eh, hai unha terceira eh, cuestión que é como se realizan operacións de apropiación indebida para todo cadrar co diseño actual. E nesta operación de apropiación indebida do de outros, para que todo cadre co diseño actual, o principal vítima que hai no Estado español e somos nós. Ainda que non se queira recoñecer, as nosas autoridades académicas vivan felices facendo continuas eliminacións de nós mesmos eh, e esteñamos todos contentísimos porque sempre fomos así e seguiremos sendo así. Un problema agudo e grave o da historia de Galiza que, home, felizmente, non o padece Cataluña e hai que reconhecer que iso sempre é un motivo e un, unha causa de saúde, de saúde colectiva e, desde de saúde política sin lugar, xénero, sin deixar dúbida alguna. Eh, entre estas operacións da apropiación indebida, pois está, no caso noso, e a máis grave, é que se colle todo o bloque galego-portugués e galego e se pon en función de Castela e de España. E entón todo o que foi galego ou galego-portugués, pero que está relacionado con nós, coa Galiza actual, pasa eh, a encadrarse no pasado da Boengo eh, e no pasado máis antigo de alguéns que non teñen ese pasado antigo. Porque eso faixe así por unha cuestión moi clara. En España pode contar unha historia que non é conflitiva con o caso catalán até prácticamente o século XVIII. España non pode contar unha historia verdadeira se non é derrubando e anulando a Galiza. E esa operación, calquera persoa consciente, se fora científica e se fora amante da verdade, alén da súa ideoloxía política, desde logo, repunaríalle ter que santificala ou ter que sacralizala ou admitila. Vamos logo a comprobar un pouco isto en relación co tema que hoxe nos ocupa. A existencia do Reino de Galiza e dunha clase dirigente eh, galego-portuguesa propia que é o que pode despois aclararnos mellor o tema da fronteira. Hai un grande pensador e historiador portugués, Oliveira Martins, que, eh, dunha maneira como fan as veces os portugueses, puxo o dedo na chaga, pero sin sacar todas as conclusións. Non? E entón chegou a afirmar que por iso a tendencia permanente e o principio claramente definido da política portuguesa nos primeiros séculos é unificar a Galiza, constituindo o noroeste da península un estado tan homoxáneo como o Aragón ou a Navarra no nordeste. Isto é un texto de Oliveira Martins. E é un texto que intúe o constata en mesmo como, segundo él, había unhas alianzas dos varóns galegos das dúas zonas divididas polo miño e a facilidade para a entrada dos reis portugueses na Galiza. Pero claro, el di que a Galiza leonesa. <laughs> é dicer, que es, constata que efectivamente a clase dirigente era a mesma, pero non saca a conclusión última de que se era a mesma realmente é porque había unha tendencia a unidade política, a recuperar a unidade política, que é iso que nos temos que explicar como se podía producir semellante cuestión. Por lo tanto, a frase, a sentencia de Oliveira Martins, que ten eh, moito de serio e moito de certo, ten dúas limitacións. O primeiro é que non se decata de que non era soamente a iniciativa portuguesa, da política portuguesa que perseguía iso, é que da parte galega houbo o mesmo propósito unificador, recuperador da Unión, en parte relevante, a máis relevante da clase dirigente galega, prácticamente até o século XIV. E, por suposto, en toda a etapa en que contamos con monarcas propios de Galiza, o cal aconteceu até o século XIII. E depois vámoslo comprobar. A segunda cuestión que ao texto de Oliveira Martins non ten claro é que esa mesma clase dirigente tiña unha, duple, unha dupla uh, fidelidade e variabilidade nesa fiabilidade basalática en relación con esa duplicidade de reinos, non? E podía leválo con inteira tranquilidade e despois explicaremos ou intentaremos comprender por qué. Pero, por citar uns casos xa iniciáticos, por exemplo, ao proceso de independencia de Portugal é inexplicável sin a colaboración da gran familia dirigente de Galiza daquele momento histórico que eran os Traba. E, de feito, Fernando Pérez de Traba foi un aliado non solamente sentimental, sino político, da rainha Tereixa de Portugal, mesmo cando ela xa se declaraba raíña e non era solamente condesa, eh, enfeudada basaláticamente a un emperador externo da propia familia eh, de Galiza, como era o emperador Alfonso VII. A división de Galicia e Portugal non a vivían, despois veremos por qué, como unha anomalía que fose a ter unhas eh, consecuencias graves. Na col momento histórico, con a mentalidade que había e o tipo de relacións sociais que había, era imposible que o viran. Solamente eh, notaban que se reestructuraran eh, as relacións basaláticas facéndoas máis complexas, pero non outra cuestión. E todos sentíanse eh, da mesma na, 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 nación desde o punto de vista do concepto de nación como concepto de nación natural, porque o concepto de nación política ainda non era eh, eh, vamos, non, non era premente nin de uso social e mental para o, que eran as clases dirigentes daquel eh, momento histórico. E cando había conflitos, eran conflitos de familia, eran, decir, eran conflitos internos a unha sociedade que se consideraba homóloga dunha unha parte e de outra do río. Se si a visión dese momento histórico, en vez de como proceso, como ruptura total, En vez de como reestructuración do sistema de relacións basaláticas, como separación eh, política, eh, se fixera eh, da maneira en que estou eu indicando, pois teríamos unha visión cando menos máis complexa. Pero o que pasa que a mitoloxía estatal obriga a facer do nacemento dunha nación, no caso portugués, unha rotura independentista Eh? E no caso do Estado español, a que obliga? Pois a nada, a eliminarnos e a que eso non apareza. E en todo caso, se aparece, incluso pola conveniencia de Portugal, é que apareza como unha ruptura, como unha separación do poder leonés, co cal se empeza a aparecer desde o principio como unha separación do concepto de España, eh? con os antecedentes eh? de, por exemplo, eh, leoneses, onde sempre eh, inmersionan a Galiza para facela Eh, desaparecer. Pero hai datos moito máis claros. Por exemplo, cando Galiza a súa clase dirigente corre perigo de perder a hegemonía na relación dos reinos ocidentais con a alianza de Urraca con Afonso o Batallador, eh, pois non dúvida para nada eh, a Rainha Tereixa en apoiar a Pedro Froilaz contra Urraca e o batallador para salvar precisamente a herencia, a herdanza e a primacia política de Alfonso Ramírez, o que vai ser Alfonso VII. Isto está totalmente contrastado. E incluso, cando se quere chegar a ruptura de basalaxe feudal entre o que vai ser eh, Afonso Enríquez e Alfonso VII, eso se acaba deliberando e solucionando, e, e o reconhecen hasta os historiadores portugueses, como unha especie de mm, torneo, eh? como un arreglo de contas entre familias que deciden facer un torneo en vez de ir a un combate, porque, porque a clase de dirigente de unha e da outra parte, que era a mesma, non quería ese tipo de situación. Cando vades a, a Valdevez, eh? observades que hai ali uns señores que están... Claro, eso vale para mitoloxía portuguesa, eh? pero aquelo foi eso, efectivamente, un torneo e un torneo, pero por, boca, por decisión consciente dos que estaban involucrados nun conflito, porque xa se pedía, eso sí, que Portugal fora un reino por sí. Eh? Entón, foi a propia clase unha, que estaba unida, o 70% era a mesma, e que tiña dúbidas, conflito, de como solucionar aquela cuestión. E se solucionou desta, <coughs> desta maneira, non? É curioso que os historiadores españóis cando falan desto, sabe o que din? Que mm, realmente cando se uniu Tereixa, por exemplo, con Pedro Froilar, Froilaz contra Urraca e Alfonso Batallador, os historiadores españoles dicen era unha alternativa independentista eh, al os de separatistas de dos galegos portugueses. Os digo así, eh? Contra potencialmente os españóis, porque non se pode entender de outra maneira. Fixados os que falan de anacronismos, de que non se pode ser anacronismos, son anacronismos, vai ter la mentalidade total en el pasado. Eles o están facendo continuamente, xa non digo nos libros de texto, eso xa é para escapar, pero que nos libros dos grandes catedráticos da Universidade Española isto está continuamente en, en, de forma esmagadora, eh, eh confundindo e intoxicando todo o, o seu discurso. Se si vamos despois a outros procesos posteriores, observaremos como hai unha liña de actuación non somente nos monarcas de Galiza e León. Eu por unha observación solamente parcial. León sempre foi a marca de Galiza, né? Algo así como a Terra de Foris, né? Que acabou sendo un problema para nós, pero eso estaba controlado todo por lo que sería, ou se podíamos chamalo, a oligarquía nobiliaria portuguesa, perdón, galego-portuguesa. ¿no? Ben, pois, eh, a partir de aquí, hai cousas moi sintomáticas. Por exemplo, quen incide no rei eh, Afonso VII de Galiza, León, e incluso algúns que colocan como eh, tamén un rei eh, castelán, de que eh, él decidise dividir eh, Por un lado, Galiza e León, e por outro lado, o que chaman eh, Castela entre os seus fillos, pois quen o decide é un membro da, da, das clases dirigentes galegas, o tal Fernando Pérez de Trava, o mesmo que o Ducara. O mesmo que o Ducara, a un rapaz nacido, efectivamente, nado en Caldas de Reis, o emperador Alfonso VII, vos vixedes con que obsesión ocultan que ese señor que figura nas historias medievais de España como o gran emperador de todo o Ocidente e por supuesto como gran castellano era un señor galego portugués que naceu aí, aí, a 20 km e eh, que estaba en maus de o que era a clase dirigente galega. Pois pues é unha decisión así e os historiadores de España, sin meterse nestas cuestións, si sí recoñocen que foi a influencia deste home o que obligou a esa división. Por certo, equivocada e errada, según eles. Pero esa división estaba provocada por unha cuestión que tiña moi clara a, a clase dirigente galega, que era posibilitar máis facilmente a unidade, a recuperación da unidade eh, con Portugal, non criar máis problemas que nos obrigaran eh, a unha dependencia externa que acabaría sendo eh, ou volvéndose eh, contra nós, como de feito despois así a, a aconteceu hai máis dados. Os reis de Portugal, unha vez que foi un reino de seu, entraban en Galicia con tranquilidade absoluta, e había momentos en que unha parte de Galicia se pasaba a unha relación basalática de carácter superestructural a favor deles, por exemplo, e esta zona de Galicia era moi proclive a iso. Houve unha maior durante tres anos onde eh, o rei de Portugal, o rei Sancho, fillo de Alfonso Enríquez, dominou boa parte de Galicia e, en especial, sempre era a Pontevedra, que era como a porta á terra de Santiago, eh? o que era os dominios do arzobispado de, de Compostela. O cando venen os dous grandes reis que realmente asentan as bases de Galicia como unha protonación que son o rei Fernando II e o rei Afonso VIII, non noveno, despois explicarei por qué, o primeiro que fan estes reis é buscar a alianza matrimonial con princesas portuguesas. Fernando II no claro, eh? Casar coa filla de Alfonso Enríquez Urraca, ¿eh? Por que? Porque el sabía que xera unha cuestión clave para colocar todo outra vez no proceso de recuperación e de non ser así de crear unha solidez que ao final acabase tendo unhas unhas eh consecuencias. Pois pues, ben, eh é curioso sempre houve intervención papal para destruir estes matrimonios sempre bueno por que além de que estu matrimonios en un grado de proximidade sanguínea que a Igreja católica eh, prohibía, pero que o facía con unha virulencia brutal, con ameazas e interditos, con excomunións, eh, recorrendo a un tipo de agresividade eh, excesiva, era porque eran reis que tiñan unha concepción do que tiña que haber na Península Ibérica que se afastaba moito da idea de cruzada, eh? porque tiña moi boas relacións co mundo musulmán, eh? porque a cuestión de Santiago de Compostela inicialmente nunca gustou no Vaticano porque era unha especie de competencia tamén de seu punto de vista de que houber a idea simbólica de que estaba relacionada directamente con os apóstolos, ainda eh, que fora unha falsificación e unha invención, e tamén, en certa maneira, porque eh, o Vaticano quería sempre ter, o papado quería sempre ter un poder político que lle fose servil. E, de feito, Portugal inicialmente foi un estado basalático do papa, aceptando a súa protección, e as condicións de que tiña que cumplir unha función de cruzada respeito do mundo musulmán. ¿Eh? Depois aclararemos un poquinho mellor todo isto. Ben, o propio fillo de Fernando II, cando tivo algún tipo de problemas menores, porque a clase dirigente galega estaba moi eh, posicionada, pero cando estivo, por exemplo, coa última muller do seu pai de Fernando II, que era unha señora de aupa, no sentido de que tiña unha tendencia eh, pro-castelán moi marcada e quería impedir, como fora, que se continuase con esta política dentro do reino eh, de Galiza, o amparo de toda a clase dirigente galego-portuguesa a, a, a facilidade con que Afonso VIII como infante se movía en Portugal e en Galicia era total. Non tiña non solamente dificultades, sino que tiña amparo de todo tipo. E, de feito, cando chegou a ser rei, el volveu casar con outra princesa eh, portuguesa. E o papa volveu outra vez a desfacer o matrimonio con a princesa portuguesa. Eh? Bueno, pois pues este home, antes de morrer, preocupouse mesmo de que fora inviável unha salida que conlevase a herdanza do reino de Galiza e de León por parte dun fillo seu que tiña con a última esposa Eh, eh que era eh, castelán que vai ser o futuro Fernando III porque quería impedir como fose, eh, que se criase unha situación onde o dominio e a xemonía de Castela fora unha posibilidade certa. El fixo todo o que estaba na súa mão, o tratado con Portugal, eh, para comprometerse os dous en que a vía hereditaria non iría por aí, segundo para que quedase todo indicado que era para as súas fillas Ancha e Dulce. As intervencións que houve de diñeiro de ameazas, de intervención papal e incluso de ameaza de guerra interna, foi brutal. E ainda así, cando morre Afonso VIII eh, e se desbarata o que todo tiña eh, preparado, o que herdou, e que pasa a ser rei tamén de Galiza, Fernando III, non en van o santo, isto eh, tamén está perfectamente ben eh, eh, encarreirado, eh, eh, houve que pasearse Galiza de arriba abaixo o rei acompañado de certos sectores da nobleza galego-portuguesa para convencer ao resto de que non cambiaría o estatus político de Galiza dentro da monarquía. Bueno, pero isto é que non o digo eu. É que isto xa está indicado en todas as historias que fan nas universidades de Valladolid e de León. O que pasa que, que é iso que diñe que é León. Lóxico, non sería lógico desde o punto de vista científico, pero desde o punto de vista científico formarse sería decir, non, era Galiza León. Non, non, vos ide ao centro de investigación histórica Eh, de, o, o que hai na cidade de León bueno, é terrible están os tombos todos da catedral de Santiago como se si foran leoneses os reis todos como leoneses inda poñendo arriba rei de León e de Galiza bueno, unha pasada bueno, pero eles fan o que teñen que facer O problema somos os que non facemos, os que te, o que temos que facer, cando demais está todo aquí, o patrimonio, o poder, a demografía, a política, as clases dirigentes, toda esta. A cultura, a lingua, a literatura, está todo aquí. Entón, oi, pois creo, pero é sintomático, non? Ben, eu recomendo vos, inda que na máis que seña xa como un viaxe eh, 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 epifánica, eh, que vallades a Catedral de Compostela, porque iso sí, eh, oculto, adochado, desprezado, incluso cando sería clave para explicar o Pórtico da Gloria, ese Pórtico da Gloria do que tanto se chufan, é unha obra destes dous reis, de Fernando II e de Afonso VIII, eh, e non din nin palabra, e están soterrados a 20 metros dese de Pórtico da Gloria. E ese pórtico da gloria existe porque estes señores estaban creando os símbolos básicos eh, dun reino que tiña poder, que tiña prestixio e, polo tanto, o que é a primeira fase dunha nación natural que empeza a crear os mecanismos dentro da mentalidade feudal e medieval da súa hexemonía e da súa existencia política. Este, esta é a cuestión. Está aí o panteón de reis que hasta aí pouco lle chamaban das reliquias, eh? despois a base de moito dar a, a Tabarra acabaron poñendo tamén e de, e de reyes, e son tamén reyes de León, eh, na catedral de Santiago de Compostela. Vos imaginades algún país que se autonegue tanto? É para rirse, non? Se si non fora realmente para chorar de rabia, eh, de impotencia e de ver hasta que extremo o engano e a mentira cebase en nós. Se si damos un salto máis adiante, podedes comprobar como, por exemplo, o cronista de Afonso XI, que xa era rei de Galicia de León e de Castela, nos sucesivos que houve despois de Fernando III, vían con moitísimo roceo a influencia que tiña sobre o rei, por exemplo, un home como Pedro Fernández de Castro, un poderosísimo noble galego-portugués, eh, educado en Portugal, eh, que eh, tiña unha estrategia clarísima, como toda a familia Castro durante toda a existencia, de volver a recuperar a unidade con Portugal e de impedir o xemonismo castelán, continuando así coa estrategia dos reis privativos de Galiza, nun contexto en que Galiza xa non tiña reis eh, propios. Non? É maravilloso ver o seu testamento en lingua galega, que non se distingue para nada da portuguesa, agás na algunha grafía, e ainda así habería que ver como son os originais, que desgraciadamente eu non, non consultei, nun galego onde aparece a palabra Galiza, tranquilidade, Galiza, como aparece mesmo en documentos en castelán na fase iniciática, cando aínda respetaban algo a toponimia, moi pouquinho, eh? que xa xa foi unha teima eh, inicial, tan pronto puideron e, e empezaron a, a emitir os seus editos ou documentos ou privilexios en galego con toponimia, perdón, en castellano, con toponimia referida a Galiza, xa facían as destruccións a inicio, como facían as mudanzas de nomes eh? e tamén as, a castellanización de apelidos, a non ser tamén de unha maneira leve, eh, suave, ao comenzo, cando ainda tiñan eh, unha, unha certa cautela a cal podía ser a reacción. Por exemplo, no caso de Fernán Pérez eh, eh, de Andrade, que inicialmente ainda están eh, ponendo Pérez, eh? non Pérez, pero un poquinho máis adiante xa Pérez. É dicir, tuveno no claro. E iso é curioso para os que din que eh, nesa etapa non existía ainda unha mentalidade política imperialista de materia lingüística tiña que existir porque, como un instrumento de asimilación, porque senón isto non se teria <coughs> producido. Non? non? é posible, como tamén se intenta argumentar, cando convén, de que non podemos falar, polo tanto, desta clase dirigente como unha clase que tuvera un concepto político de país. Non tiña un concepto político de país no sentido nacional de un pobo con soberanía, porque ese concepto non existía, pero si sí tiña o concepto de naturalidade de ser galego-portugueses de forma natural e de polo tanto de ter unhas vinculacións lingüísticas, culturais, económicas, sociais e familiares que eran tamén prioritarias. E cando houve conflitos entre as clases dirigentes, isto pesaba, xa eu creo que pesaba, e no estado español, eh, ou na monarquía española despois do século entre o século XIII e o XIV, isto é moi notorio. De feito, o conflito que se vive na España, eh, na España, perdón, na monarquía eh, de Pedro I el Cruel, é un conflito que, a final, se acaba dirimindo entre clase nobiliaria galega portuguesa mayoritariamente, os judeos, os burgueses, eh, os musulmáns internos estes reinos, o reino de Galiza de forma exclusiva e básica como bastión, bastión petrista frente á oligarquía castelán andaluza eh, os que, representaban os falsos trastámaras e despois explicarei por que eran falsos eh, trastámaras. Ben, eh, poderíamos poñer moitísimos máis casos, pero eu non mos vou a, a, a con tanto eh, dadlo, non? Solamente quero vos indicar que se vades a Portugal e visitades Alcobasa, non está ali enterrada Inés en de Castro por casualidade. Non era unha dama castellana, era unha dama galega de Monforte de Lemos. Eh? E afortunadamente corresiron xa o papel tamén que había ali indicativo. Xa pon, non sei se pon nobre galega ou dama galega, ou, pero penso que pon nobre galega. Pero hasta o ano 80, 90 e algo, casi 2000, figuraba como castellana. ¿no? Ora xa o mudaron. Pero non é isto só. É que está ali porque ela seguía a estrategia dos castros de como reconducir a unidade, ahora xa contando con castela, pero con hexemonía galego-portuguesa. ¿no? Por eso asesinaron. ¿eh? E asesinaron ¿no? porque nós temos unha imaxe da idade media un pouco errada, non? En aquel momento había xa intrigas políticas, había unha diplomacia dun calibre, dun sofisticamento terrible. Había infiltrados na corte de Lisboa, de feito asesino de Inés de Castro, é un señor que traballou sempre para os falsos trastámara. Sempre. López Pacheco. E acabou sendo un grande eh, da monarquía española, toda a súa familia. Bueno, pois pues, curiosamente, isto Sempre se oculta, sempre se agacha para converter a presencia de Inés de Castro na corte eh, portuguesa como se si fora o partido castellano. Pero como vai ser o partido castellano unha señora, eh, que estaba facendo todo o posible para que fora rei de Castela tamén o seu eh amante e esposo clandestino despois Pedro I de Portugal. Que isto é un disparate, non? Bueno, pois pues, estes disparates, a historia española, a e a historia portuguesa, na medida en que lle interesa non vir de, de Galiza, pois pues, tamén as acepta. Pero claro, afortunadamente, hoxe tamén, eso está xa empezando a ser laminado por historiadores mínimamente objetivos que empezan a sacar cales son os antecedentes de López Pacheco, cales foron os consecuentes, como por exemplo fai unha historiadora brasileira eh, Fátima Regina eh, Fernández, E entón, claro, as cousas empezan a cadrar e a ser eh, lóxicas en función da realidade que nós temos hoxe e como se desenvolveu até chegar aquí. Entón, moi ben, dous reinos, unha solla sociedade desde o punto de vista popular, desde o punto de vista natural e desde o punto de vista mesmo da imensa maioría da clase dirigente, pode ter unha fronteira, pode ter unha delimitación cos hábitos, os comportamentos e as relacións do mundo basalático feudal da Edad Media. Imposible. Eso xa, inda que non houbera que pensar en razoar moito, pero que se se pensa, se se razoa e se analiza e se comproba documentalmente, entón xa cae todo por si sí mesmo. Realmente, eh, se si non temos en conta isto, é difícil entender nada do que pasa entre o século XII e o XIV entre o reino de Portugal e eh, de Galiza. E vamos a verlo eh, eh, con tranquilidade e con algúns dados, inda que podan parecer un poquinho en fin, eh, pesados a comenzo, pero para ir abreviando. Por exemplo, se si nos collemos o foral de Ponte de Lima de 1125, Todos os sinatarios que hai nese foral, eh, que eh, asina como raíña a Tereixa de Portugal, ten signatario o seu fillo Afonso Enrique, as testemunhas son os seguintes. Fernán Pérez de Traba, o segundo fillo de Pedro Froilas, ao que xa me referín, con toda a influencia que tivo dentro de Portugal e dentro eh, do que pasa por ser o reino de, de León nas historias, nas historias eh, eh españolas, non? e que tanta influencia tivo sobre Alfonso VII, o emperador. Eh, foi este home Eh, en concreto, nomeado dos portucalensis en 1127 por Tereixa de Portugal como rainha. Ben, despois, outra testemunha é o conde Gómez Nunes, cuñado de, de Rodrigo Pérez de Trava, irmando do Bandito Fernando, que tamén foi un ardido defensor non solamente da independencia, como digo, os historiadores españoles de Galiza, eh, eh, frente a Urraca e Afonso o Batallador, para favorecer ao seu fillo Afonso Rimondes, o futuro Afonso VII, sinón que tampouco tivo a menor dúbida en poñerse a favor de Alfonso Henriques en 1137. El, que era o señor de terra de Toroño, que todo o que tedes entre Vigo, tú e todo e eh, con extensión en Portugal, Toroño non non coñecía fronteira, el tamén era o señor de gran parte das terras do outro lado, eh? Se vamos a unha terceira testemunha, Seisnando Ramírez era tenente de Riva de Limia, outro territorio tamén ambivalente onde estaban influenciado por relacións vasallaticas, contratuais, xurídicas, dun lau e de outro. Bueno, podíamos seguir así indefinidamente, pero que se si se collen dados posteriores a estes, acontece e sempre exactamente igual. Bueno, ante estes datos non é anormal que mesmo historiadores ultraespañolistas, e algunha da Universidade da Coruña como eh, Paz eh, bueno, depois de, de, eu non me, me acordo eh, cando, cando de, de outros datos bueno, unha senhora moi interesante que é curioso porque a máis eh, atúa con moita ingenuidade e, entón a pobre muller incluso chega a conclusións que a ela mesma admiran, pero claro ela quere desquitar un, un ferro político ou <laughs> que non entren a derrubar os mitos eh, establecidos, non? Eh, o, o que houve, como vos dixede o principio, foi unha reordenación das relacións eh, basaláticas. eh? E un dos problemas máis graves e que ademais provocou que esta mm, desunión aparencial non fose facilmente reconstituída foi a existencia de dúas metrópoles, eh, no mesmo territorio en concreto, que houvese o arzobispado de Santiago de Compostela e o arzobispado de Braga, porque a Igreja sí que o tivo claro. Eh? Traballou o arreo conflitivamente para que se unión non se dese, porque eso formula, formulaba e plantexaba en certa maneira a hexemonía de quen? De Santiago ou de Braga? E, por outro lado, ao mesmo tempo, para o, o, o Vaticano tamén era a mellor a desunión e ao mesmo tempo tamén era mellor porque era conveniente que Portugal seguira sendo un estado basalático do Papa. É? Entón, estas dúas cousas pois provocaron a longo prazo un problema e é verdade que se o de Compostela foi inevitável no momento en que se produciu é? ao final para nós acabou sen, sendo un problema porque iso rompía a unidade metropolitana que tiña Galicia-Sueva. Né? Depois xa vos direi como fixo tamén a Iglesia respecto das sufragáneas para arreglar a cuestión de forma parencial e fixo unha maneira que indica que eles mesmos sabían que había que ceder algúnas cousas. E como fixeron? Meterlle a Santiago sufragáneas en Portugal. A parte de todas as do Reino de León, todas dependían de Santiago. Por exemplo, Salamanca dependía de Santiago, Ávila de Santiago, Zamora de Santiago, de Santiago, eh, eh, Idaña de Santiago, Coria de Santiago, eh, as portuguesas, eh, a Guarda, eh, exceto Coimbra e algo máis, tamén eran todas eh, dependentes de, de Compostela. E a Braga que fixeron? Meterlle as galegas. É dicir, que Lugo, Ourense, Tui, Mondoñedo, eh, e creo que Astorga tamén, dependían de, de Braga. Né? Vos fixéis que aí houve un híbrido, non? Cando se rompeu ese híbrido? Pois xusto, cando empezou a acabarse a fronteira, no século XIV, co o cisma do Occidente e co conflito, eh? coas consecueras que trouxe o conflito entre eh, Trastámara e Pedro I, cando Galicia empezou a ter o problema de xa non ter unha clase de dirigente propia. E aí a Igrexa sí si que fixo, por como fixo? Pois porque Portugal, Eh? aliouse co Papa de Roma, como Inglaterra, e Castela, arrastrando detrás a Galiza, co Papa pro francés. Entón, a primeira decisión que tomaron en Portugal foi declarar cismáticos os que non foran da Igreja de Roma. E, polo tanto, romper a dependencia eclesiástica das sedes sufragáneas portuguesas de Santiago. E exactamente igual fixo eh, o no caso de Santiago de Compostela. Esta foi a rotura, unha rotura grave, porque, ademais, esa tiña tamén moitísima eh, influencia. Non? Que máis cuestións provocaron eh, esta desunión que despois quedou eh, irreversível? Bueno, pois houve, a parte do interés papal de contar con o un estado basalático directamente e facer cruzada a influencia do orde de Cluny e os intereses eh, eh, borgoñóns, non? Eh, actuouse en plan, si, sí, con mentalidade basalática, bueno, pois pues entón vamos á parte norte do reino, eh, que a goberne desde o punto de vista basalático Raimundo de Borgoña, a parte sur, eh, naturalmente maus da, da clase dirigente galega portuguesa, Enrique de Borgoña. Bueno, eso que non tiña efecto de ninguna casta, como os dixo en aquel momento, claro, o proceso de asentamento ao final foi fatal para nós conforme se foron creando xa a conciencia de nación política, larvada, pero cada vez máis, e iso foi na medida en que o Estado foi medrando, o Estado monárquico foi medrando, cando houve facenda propia por enriba da división vos da desconta atomizada, cando houve o xército, cando houve que decidir que lingua era a que se puña na documentación en vez do latín, cando empezou a ver que facer eleccións que excedían a propia relación intergrupal. Esta, aquí, ve o problema xa eh, moi claramente. E vouos despois eh, con palabras de alguén que ten eh, máis rigor eh, que min que podamos eh, comprender un pouco oh, por que era fácil no sistema medieval feudal acoplar cousas tan divergentes. Di, por exemplo, un economista eh, politólogo actual, Giovanni Arrighi, en, en, 2015 decía «O sistema medieval de dominio achábase formado por cadeas de relacións de señorío basalaxe, baseadas nunha amalgama de propiedade condicional e autoridade privada. Como resultado de iso, diversas instancias jurídicas se topaban entrelazadas e estratificadas xeográficamente, abundando lealdades plurais, soberanías asimétricas e eh, enclaves anómalos. o tan anómalos que Zamora, é eh, na etapa de Alfonso Enríquez, Alfonso Enríquez coronou salí. Pensades <laughs> hasta que extremo as fronteiras resultaban absurdas nesta, nesta concepción. Non? E, eh, eh, di, ademais, as elites dominantes, e isto rompe moito a idea que temos de media, non? Di, eran extremadamente móviles, ao, largo dos, ao longo do espacio destas jurisdicións políticas solapadas, dispondo do poder de viaxar e gobernar dun extremo a outro, el mismo di, do continente, de eh, Europa, sin vacilación ou dificultad alguna. Este último pode ser un pouco excesivo, pero, bueno, no caso do mundo galego-portugués, isto sí, que xa vos digo, funcionaba a, a perfección, formaba parte incluso dun valor da comunidade de principios Eh, e, da, e da familiaridade coa que se sentían eh, identificados, cuyas cuxas roturas eran, xa vos digo, moi, moi, moi pequenas. Non? Ben, vamos a eh, pasar un pouco, eh, vamos ver en concreto eh, o que opina, despois desto de, de Arrigui, o que opina un home tamén moi, en fin, que é teído moi en conta eh, polo seu prestixio, eh, por todos os historiadores, tamén en Portugal, que é a opinión de Matoso, que como todos os portugueses, incluso os inteligentes, é clarividente, non? porque, entre outras cousas, home, están analizando a historia do seu propio país, en principio, sin trabas de ningún tipo e sin censuras de ningún tipo. É, é curioso que este, este home, Matoso, di, comentando un texto de un grupo eclesiástico, do mosteiro de Santa Cruz en Coimbra, di que, el di, bueno, realmente sí, hai un documento eclesiástico que fala, parece referirse, inda que non está claro, aos galegos para que non nos dominen os galegos, né, di ese documento, que eh, non debemos de estar en manos nin de indignos nin de estranxeiros. E entón, claro, Matoso di, bueno, en aquel momento histórico os galegos non solamente non eran indignos, sino que eran os que mandaban... Eh, en Portugal tamén di el, claro, porque era toda a clase dirigente, el non acaba de aceptar a cuestión galego-portuguesa. E, ademais, di, bueno, e, e ademais de, de seren os que, man, que os que mandaban, non eran estranxeiros, porque, desgraciadamente, este século XIV e na mentalidade de toda a nobreza portuguesa, un galego era un portugués. E por eso os nobiliarios portugueses falan, ato século XIV, das familias nobiliarias, como se si fosen comuns Os dos reinos non eran capaces de facer separación. Ali eles non facían anacronismos de ningún tipo. Eran fiéis á mentalidade social da época. Non? Bueno, eh, entón, claro, eh, incluso o propio eh, Matoso di que bueno, si sí, había unha identidade para a mentalidade nobiliaria de entón única galego-portuguesa. Eh, e di, si, sí, e os primeiros síntomas de división de interés en remarcar Portugal frente a Galiza é eh, nos círculos eclesiásticos. E tamén é verdade, ¿eh? hai algúns portugueses que que di que en todo caso, en ambos casos, ¿eh? en Galicia e en Portugal, sempre, até prácticamente o século XV, o antagonismo sempre se sentiu respeito de Castela. Isto asúmeno, dio, dino claramente. Por iso, vai me interesar que ora escoitedes directamente mm, as, as, os dados que recolleu Paz Romero Portilla, esta muller que vos dixen que é da Universidade da Coruña, no ano 2000, analizando a documentación real portuguesa e a donde chega ela como uh, conclusión, xe é que non traspapelei todo aquí en plan, eh, en fin, xafalleiro como eh, habituo eu a, a ser. Ben, mirade, di, eh, di eh, Romero eh, Portilla, vamos a ver si teño a 49 porque paga a pena. Eh? El analizou toda a documentación que puido e eh, di así. Dí. Co conde don Enrique de Borgoña, é eh, dicir, o inicio, veciños de Cornellá que dependían da Igrexa de Santiago, isto está próximo a Braga, eh? que dependían da Igrexa de Santiago, incluso Braga tiñan eh? a relación eh, jurisdiccional e, e contractual era con a Iglesia de Santiago. Levaban, levan gando e cortan leña nos bosques do Fisco Real por concesión daquel. É dicir, por concesión de Alfonso Enríquez. Estes señores xa tiñan, como vedes, dúas dependencias. Eh? Non pasaba nada. Nada. Sigue dicindo. Unha ofensiva almorávide na fronteira portuguesa é rexeitada en 1117 pola rainha Tereixa con a xuda galega. Bueno, é curioso, Os propios reis galegos, aos que me referín, Fernando II e Afonso VIII, solamente eran belixerantes cos eh eh musulmáns cando atacaban a Portugal. De que isto é que son síntomas claros, non indiciarios claros. Seguía, este sigue. esta rainha foi señora de Ourense. Por a documentación, eh? e fixo doazóns ao mosteiro de Monte de Ramo, aparecendo como reiña in Portugale e limia usque ribulum espoliosum. É dicir, que non hai fronteira, e Portugal e a limia, é dicir, que se sentían, todos de non estaba ainda criada esa conciencia de Portugal como un territorio definido é, que era unha entidade en sí mesma. Sigue. Afonso Enríquez concede ao mosteiro de Toxos Outos, que sabedes que está lá arriba, eh, a vila de Paredes en Viana do Castelo. En 1162 podense comprobar actos de soberanía do mesmo rei na Línea. O Tratado de Paz en 1166 deste rei con Fernando II, xa vos dixen como eran os tratados de paz, leños de familia, non? Entón, isto acabou casándose Fernando II coa filla de, de, de Afonso Enríquez, en Pontevedra, ademais, eh? aquí. Eh, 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 di, eh, o bispos des, das, das dióceses portuguesas atuaban en territorio de Galiza, pois as diócesis galegas pertencían tamén a Braga. Eh? Bueno, é menos mal que só descubrimos. E bispos galegos atuaban en Portugal, pois moitas das diócesis portuguesas dependían de Santiago. Continúa a señora. Constatanse numerosas doazóns dos reis portugueses aos mosteiros galegos. Un dos que gozou especial protección dos reis de Portugal foi o de Santa María de Olla. A súa vez, no reinado de Pedro I de Portugal, este mosteiro pagaba ao Concello de Viana por as herdanzas que tiña nel. Por a súa parte, Tui, unha diócese sufragánea de Braga, recibía numerosos beneficios eclesiásticos en terras do reino de Portugal. O rei Afonso IV de Portugal axina a documentación referida ante altares na Igreja de Santiago de Compostela. Eh? Dice, eh, seguimos. Eh, Mont, m, aigre, en Monte de Ramo, o obispado de Tui, non deixa de se referir tamén ela ao feito relevante de 1298 Fernando Rodríguez de Castro, os antecedentes familiares dos castros eh, que están, os que tedes enterrados aí, e outro que está morto no exilio, sin saber onde está tirado, solicitar da rainha recente María de Molina o título de conde de Trastámara por considerálo senuíno da súa liñase, achándose coa negativa real a concederlo. Entón este home, que acabou por desnaturarse e apoiar coa axuda do rei don Dinis de Portugal a Juan, irmando de defunto Sancho IV, como rei de Galiza, El león foi morto no sitio de Monforte e o seu pillo, o seu fillo Pedro Fernández de Castro, atoparía refuxo en Portugal sendo educado como un fillo propio polo rei de Niís. Ah, bueno, pois pues, se simplifica cos casos de Fernando de Castro, Álvaro de Castro, Inés de Castro. Máis curioso, e normalmente agochado, é o feito de a paz da Cultín entre o rei de Portugal, Fernando I, e o castelán Enrique II, ser asinado en Tui eh, por este. Bueno, ahora entraríamos xa na etapa en que empeza a ver o problema xa da, a, da, da castelanización. Non? Pero o que interesa máis, unha muller así, atípica historiadora, pero podemos asegurar que ultraespañolista mirado a muller o que di. É un hecho que a aparición do Reino de Portugal non impuso unha rutura de relaciones con Galicia e a frontera continuou sendo zona de comunicación. Nunca existió unha idea rigurosa de frontera que delimitase cada territorio. Isto o di, podes asegurar, bueno, xa por comentar sin cuestións de outro tipo que non, non máis sentido. Non? Ben, eh, non podemos vivir eh, nun engano tan grande eh, e, sobre todo, nunha ocultación tal terrible que que eh, quere colocar, cando aparece como unha anédota, que, efectivamente, despois de o asesinato de Pedro I en Montiel, o único territorio resistente é Galiza, eh, onde é un castro e moitos máis dirigentes galego-portugueses que mantenen o país en pé de guerra durante tres anos. E somente unha invasión dun exército multinacional pudo con eso, que ocupou o país despois durante 18 anos. E Fernando de Portugal foi rei de Galiza porque esta clase dirigente foi a alternativa que buscaron. O fracaso desto, non por unha dialética interna a Galiza, senón por unha guerra internacional, é o que explica no funil que nos metimos como povo. Isto o que explica. Né? E o grave é que unha parte fundamental desta clase dirigente, 500 familias da época, foron ao xilio porque obrigaron ao rei de Portugal a expulsalas, que era quen lles daba amparo, depois de tenerse ido daqui, e morreron a maior parte delas sin ser nunca indultadas con todos os bens embargados e, en gran parte delas, nunca recuperados. En particular, os castros auténticos, os de verdade, os que eran os lexítimos herdeiros do título Trastámara, eh? eses nunca máis volveron ao país, nin puderon ser nada, eh? e, e a gas, a rama familiar que estaba en Portugal, os alabárteres de Castro, eh? eles nunca, nunca, puderon, xa vos digo, recuperar eh, a súa liñaxe ni os seus eh, eh, patrimonios. Home, non é normal que o caso de emigración forzada de a maior clase, da maior parte da clase dirigente en calquera país do Occidente, como esta, pois a nos importe nos un pito eh, e, digamos, chorradas sobre o mala que era a nobreza galega. Mire, esta nobreza era tan clarividente unha grande parte dela que aceptaba mesmo as alianzas burguesas e Galiza foi un país con un modelo económico-social evolutivo aquel momento histórico até o século XIV espectacular como a mellor parte de Europa como a mellor né? e foron algúns destes reixes que se encargaron de que cada vez os núcleos burgueses foran máis Por eso as nosas vilas comerciais na costa eran tantas e tan importantes. E calquera delas coxe que pensa que non hai ninguén, no século XIII e XIV, eran emporios desde o punto de vista comercial. E algúns deles, como Santiago, ou como Lugo, ou como Rivadavia, ou como Viveiro, ou como Tui, eran mesmo ebulición revolucionaria e mesmo en contra do poder arzobispal ou da Igreja Católica, precisamente, por ter vontade de autogobernárense. E esta alianza burguesa-nobiliar é que explica esta Galiza tan bizosa, eh, tan rebelde en moitas cousas, e con un modelo económico-social que, naturalmente, os falsos Trastámara non defendían. E iso sí, a historia española se contenta con decir, a aqueles que son progres, que efectivamente os Trastámara significaron reafirmar el período señorial. Pero, eh, esa España plurinacional non hai e no caso de Galiza menos. Ahora, Cataluña, até este momento histórico, pode pasar tranquilamente, porque non vai con eles. Pero son ente, tan intolerantes que, inda que é así, xa vedes que eh, até queren acabar con o que foi unha convivencia que aceptaron mesmo políticamente nos libros de texto, non? Porque aceptaron que Cataluña existiu até o século XVII, XVIII, con unha... Bueno, que estaba dentro de Aragón, sí, bueno, como era o caso de Galicia e León, pero que mandaba, desde o no noso caso, era claro. Non? No caso da Confederación Catalana Aragonesa, é máis complexo, né? tamén era outro tipo de, de realidade, pero o, o que vos quero dicir con todo isto é que ver a historia con os ollos dos estados atuais, negar a plurinacionalidade, e xa acabo, e negar que a maioría dos conflitos e a, a maioría da evolución positiva que había era derivada desta pluralidade nacional e no caso galego máis do que ningún eh? e ignorarnos a nos mesmos en tal eh, de grau e magnitude ten unhas consecuencias prácticas xa creo que as ten e as estamos pagando non? por iso eu penso que é moi importante que non aceptar con resignación este estado de cousas, sobre todo cando eu vexo que nas universidades de Valladolid e de León prodomo súa, estánse apropiando da cuestión. E xa sabedes, Santiago é unha cidade leonesa. Non, non, bueno, houve unha exposición na Coruña cando foi o, cento, o octavo centenario precisamente da concesión do Foro a Coruña como urbe por Fernando II e ali figuraba en Coruña, eh? Pero o comisario era un catedrático na Universidade de Santiago. Poñía un mapa, poñía León e aí estaba Coruña, Rivadavia e tal, pero poñía vos pensades que se pode vivir nunha sociedade así? Con tranquilidade dicindo que non hai que ser fanático. Bueno, bendito fanatismo.